Chámome Javier Fernández Lozano, son un investigador postdoutoral da Universidade de Santiago de Compostela. O meu traballo neste proxecto, eu traballo no paquete de traballo 3 e estou a cargo da modelización e optimización dos deseños dos dispositivos fotovoltaicos. E a miña tese estivo centrada nos dispositivos fotovoltaicos de carburo de silicio, entón xa temos unha base moi sólida. De feito, foi o pouco o xermen deste proxecto. O interese deste proxecto é que temos moitos campos abertos agora mesmo. É dicir, este é un campo innovativo, no cal agora mesmo o estado de arte está empezando a despuntar e nos propomos moitas alternativas agora mesmo, é dicir, estamos cambiando os materiais e non só os materiais, tamén estamos cambiando as arquitecturas, o cal vai ser, obviamente, unha tarefa, bueno, complicada, como mínimo, pero o interese é que vamos a abrir un montón de vías polas cuales non contamos. De feito, como vamos a incrementar a cantidade de potencia que podemos mandar polo espacio, vai haber un montón de campos de aplicacións que ata agora estaban completamente vedados. Ademais, as innovacións tecnolóxicas que vamos a implementar dende logo van a abrir un montón de portas de investigación que ata agora non se contemplaban, como por exemplo o estudo dinámico do temperature management, a xestión da temperatura, o cal no espacio é un asunto completamente vital, dende logo. Pois claramente cun equipo multidisciplinar. Traballamos con moitos profesionais de moitos campos diferentes e cada un ten unha visión clara do seu campo e da tecnoloxía que nos propoñemos. Integrar todo isto non vai ser doado, claramente, pero o equipo que estamos xuntando ten as características necesarias para poder facer que isto sexa, senón un éxito, que conto que sí, senón tamén abrir portas cara a unha nova rama de tecnoloxía. Claramente, o que nos gustaría ver a todos sería a nosa tecnoloxía incrustada en todos os campos, en todas as naves espaciais daqui adiante, claro. Pero o que eu creo que vamos a ver vai ser a shift. Imos ver como de golpe hai unha rama da tecnoloxía dos semiconductores, sobre todo semiconductores de alto bandgap, que se despraza para aplicacións de transmisión de potencia. Eso temos aquí, todos os que estamos traballando nesto, témolo bastante claro.